O Servizo de Loita contra a Vespa Asiática da Mancomunidade do Salnés é o principal inimigo desta especie invasora. Dende que o organismo comarcal comezou a facerlle fronte, retíranse cada ano máis de 800 niños. Se unha palabra o caracteriza é a eficiencia. A eficiencia porque, en canto á resposta, porque no 95% das ocasións en un prazo de 24 horas pois se actúa retirando o niño. O 5% restante corresponde aos niños que se atopan en grandes alturas. Para poder eliminalos, a Mancomunidade conta cun persoal altamente cualificado e cun equipamento que inclúe 2 camións, unha pértiga e 2 fusís. O último adquiriuse recentemente e destaca polo seu alcance. Este fusil vai nos permitir eliminar calquer niño que teñamos de forma visible, é dicir, hasta 200 metros. Temos un botirador que chema e calquer niño que este a 200 metros en altura e que teñamos visibilidade o vamos a eliminar dunha forma altamente eficaz. Os fusís utilizan balas con veleno conxelado ou en xel para eliminar os niños, pero a loita contra a vespa asiática non sería tan eficaz se non fose polo sistema de trampeo. No tempo que leva funcionando o servizo, colocáronse máis de 8.500 trampas. Nós non queremos cazar a abella que temos autóctona, nin queremos cazar a abellón ou a avispa de aquí. Nos queremos ir a polas reinas, que coas trampas o que hai que facer é cazar as reinas. Ese é o obxectivo. As trapas colócanse naquelas zonas onde se atopan máis niños de vespas asiáticas. Estas zonas coñécense grazas á xeolocalización. Os lugares favoritos por esta especie invasora son os leitos dos ríos. Todos os nosos niños que se retiran están geoposicionados, entonces non sabemos exactamente os puntos que lle gusta a avispa habitar. E onde temos que incidir na colocación das trampas? Evidentemente, nesos puntos. Dende a Mancomunidade destacan a intelixencia desta especie invasora, que vai modificando a localización dos seus niños para evitar que sexan neutralizados. Das copas das árbores pasaron agora a entralos baixo terra. Isto supón un perigo para os veciños da zona. Por iso, alertan que en canto se detecte un niño se avise con máxima urxencia ao concello correspondente ou ao Servizo de Loita da Mancomunidade a través do número 635 631 107.